O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Unha da tarde, Radio Eume, como sempre, abre a porta da Biblioteca Municipal, abre a porta ao seu Recuncho dos Libros e, novamente, toca recibir, tal e como se merece, a nosa bibliotecaria favorita, Anabel Alonso. Moi bons días. Hola, bo día. Xornada 2 de febreiro, como sempre, temos por diante moitos libros dos que falar e arrincamos tamén, como é tradicional, con esas recomendacións que nos traedes para público adulto e público infantil dentro da biblioteca, non? Pois sí, traigo vos para público infantil e xuvenil, neste caso, dous libros. O primeiro, Dioses del Olimpo, de Pascu e Rodri, que realmente debaixo deses nomes se esconden Álvaro Pascual e Rodrigo Septién, que forma parte dunha colección que se chama Destripando a Historia, e que na biblioteca temos varios exemplares desa colección, un dedicado ás princesas, outro aos dioses, outros aos villanos, e que gusta moito, porque o formato do libro, bueno, este é un pouco distinto do resto da colección, que era un formato de libro máis convencional, este máis álbum, máis grande, pero además incluye, unhos textos sobre o que fala, bueno, empeza falando sobre o Olimpo, sobre Zeus, non sei que, despois pasa a falar do inframundo, de Hades, pero tamén fala dos mares, de Poseidón, e, bueno, unha maneira tamén lúdica, digamos, de empezar a aprender esa mitoloxía grega, e mestura texto con unhas páxinas de cómic. Entonces, digamos que hai como unha especie de aventura de cómic e despois un texto onde explica un pouco máis narrativamente a historia dese deus. E digamos que a estética é moi de superheroe, así moi fantástica, e creo que son a forma de, ao mellor, achegarse facilmente aos rapaces e rapazas de pequenos. Bueno, neste caso o libro está pensado para rapaces e rapazas de máis de 9. Tamén seguro que haberá quen coñeza esa canle de YouTube que teñen Pascu e Rodri tamén, que precisamente na que van publicando pequenos como cancións tamén dedicadas a distintos deuses e falan da historia. Sí, de feito tamén teñen merchandising e un montón de cousas que teñen que ver con esta colección, e a mí me parece interesante neste punto de coñecer a cultura grega e todo eso, que además despois é tan influinte en toda a creación, de tanto sea literaria como artística, e que vamos a topar esas referencias na nosa cultura en todas partes. Entonces que os rapaces xa empecen a adquirir ese tipo de referencias dunha forma tan lúdica, non? Sí, que non sexa como de lectura obligatoria na escola, non? Claro, senón por placer, digamos. Eu recordo que cando era pequena na casa de meus pais había un Maravillas del Saber, e o tomo dedicado á mitoloxía o tiñamos todo aí super lido, porque nos encantaban esas historias de deuses que eran como eso, como unha novela, claro. Isto en lo que é literatura en lingua castelá, en galego, que temos para os máis pequenos. E en galego traigo vos o libro de Andrea Maceiras, O Corvo sobre a neve, que foi premio Jules Verne de literatura xuvenil. Está publicado na colección de Xerais Fora de Xogo, que é unha colección, bueno, que ten moita novela xuvenil, que moitas veces é lectura obligatoria nas escolas, e me pareceu moi interesante, sobre todo, o tema que trata Andrea Maceiras. É un libro fantástico, e fala sobre a cuestión do cambio climático e todo eso, e de alguna forma, digamos, neste mundo imaginario no que se transcorre a novela, o protagonista vai atopar unha serie de libros que lle van a axudar, digamos, a topar unha solución aos seus problemas, non? Colocando a literatura como unha forma de salvación, que me pareceu interesante, e bueno, está refrendada lóxicamente polo premio, non? Sí, porque máis é unha rapaza que ten bastantes premios tamén polas súas obras a súas xa foi costas. Premio Merlín noutras ocasións, levou o Lazarillo, foi Premio Fervenzas Literarias, ten moitos premios. Nós temos moitas obras de Andrea Maceiras, e me parece unha boa escolla, a verdad. E para público adulto, porque claro, para os máis novos falábamos deses Dioses del Olimpo, que é dunha saga de destripar la historia, pero tamén para o público adulto temos aí unha saga. Pois sí, temos o primeiro libro dunha saga, El Café del Ángel, de Anne Jacobs,
da que xa temos outras sagas na biblioteca que foron super exitosas, como a saga de la Villa de las Telas, que ten na biblioteca temos 7 libros desa saga e están permanentemente prestados, ou la saga de la mansión. Pois neste caso se desenvolve neste Café del Ángel, que despois dará outras novas entregas destas novelas. E, bueno, esta muller alemana pois publica moitas novelas históricas e sagas, digamos, que se ambientan, que sempre teñen como un fondo histórico, neste caso pois na posguerra, 1945, xusto cando remata a Segunda Guerra Mundial. E bueno, se te digo que aquí ten moi boa acollida. Desta saga é o primeiro libro que tedes? Desta saga é o primeiro libro, sí. E para xa os que queiran ler en galego, temos a Lei do Mar de Manuel Esteban. Contanos un poquinho. Sí, pois a Lei do Mar, que tamén trata un tema que me parece tamén moi interesante, que está moi ao día, que é o da inmigración e as pateras que chegan polo Mediterráneo, no? E digamos que explica, baseado nun feito real que lle contou un mariñeiro que o viviu en primeira persona, digamos que toma esa anécdota para construir esta historia que fala eso de unha serie de mariñeiros que rescatan un grupo de persoas subsaharianas que están intentando cruzar para chegar a España. E bueno, ten ese título da Lei do Mar porque hai esa Lei do Mar, no? Que se supón que no mar todas as persoas se axudan, e é como unha lei que afecta, digamos, a todos os mariñeiros e como eso ahora se complica, digamos, coas cuestións políticas. E además me parece que é unha obra que ten tamén, ademais, unha maneira de contar con un estilo poético dentro do duro que é o que conta, claro. Martes de cómic, claro. Temos aí tamén, falábamos de sagas antes con ese Café del Ángel, falábamos con Descubrindo a Historia tamén, agora tamén outra saga, pero neste caso un autor galego como Jorge Campos, ese Capitán Lentella. Estamos agora, bueno, son eu moi fan últimamente destes sagas de cómics que son pensadas para nenos máis pequenos, o sea, para rapaces que están empezando a ler. Me parece unha forma guai para empezar a ler e ao mesmo tempo para empezar no mundo do cómic, no? Este caso Capitán Lentella, que é unha serie para maiores de 5, na que hai 2 protagonistas, Lalo e Rufino, que son os viaxeiros espaciais. Na primeira entrega chegaban á Terra e agora nesta segunda entrega que vos traigo hoxe de recomendación, pois están viaxando polo espacio, digamos, e enfrontándose a seres malvados como son a mosca esta coa que se enfrentaban na primeira historia, no? E agora tamén apoiados por outro personaxe novo que é Bicudo. E, bueno, me pareceu interesante. É unha trama que se centra, como moitos destes libros de infantil, pois na importancia da amizade, da superación dos obstáculos, de atopar, digamos, que dentro de ti as forzas necesarias para superar os obstáculos, non? E me pareceu interesante. É moi curioso como agora, por exemplo, como pasa co mundo do cómic, non? Que antes estaba como restringido a un tipo de público moi concreto, agora chega a todas as idades dun xeito de outro, non? Sí, e además hai todo tipo, bueno, me acordo unha vez que léramos no club de lectura un cómic de Miguel Anxo Prado e tuvemos a sorte de que nos acompañou na reunión e el decía que o cómic é como a literatura en xeral, hai un cómic para cada xénero e para cada lector. Hai tantas variedades de cómics, tantas maneiras diferentes de entrarlle á banda deseñada que todo lector ou lectora pode atopar un que lle preste. Sí, claro, que antes era a idea de que quen lê cómics pois son os 4 ou 5 que lle gustan a ciencia ficción, os superheróis, Batman e demais, non? E agora o que distí, chega a moitísimos xéneros, a moitísimo tipo de público de todas as idades e que se pode adaptar a calquera. E se nos contan historias intimistas ou historias de misterio ou historias de amor, o sea, todo tipo de historias a través da banda deseñada, independiente, o sea, todo tipo de xéneros, independientemente de que a maneira de narralo sea unha novela, un libro de poesía ou, neste caso, unha banda deseñada. Pois imos agora con o noso patrimonio, porque estamos en febreiro, este mes celebrase o Día de Rosalía, e precisamente ela é a protagonista do noso patrimonio de hoxe. Sí, quería traervos
a Casa Museo de Rosalía de Castro como un emblema, digamos, cultural do país, esta Casa da Matanza que se recuperou en 1947 para facer aí a Casa Museo, e que creo que todos en algún momento de pequenos visitamos, sí. E que digamos que traballa, ahora pertence á Fundación de Rosalía de Castro, e digamos que a plataforma desde a que se traballa moito para a difusión da obra de Rosalía. Ainda hai, creo que relativamente pouco tempo, o Ministro de Cultura estuvo visitando a Casa Museo. Me parecía unha boa opción, tendo en conta que estamos en febreiro, e ademais para contarvos que tamén temos ahora mismo un centro de ideas, unha estantería. Neste mes vamos a ter un estante coa toda a obra que temos na biblioteca de Rosalía de Castro para que calqueira persoa que se queira achegarse de novo ou por primeira vez á obra de Rosalía, porque xa o que falamos aquí moitas veces, que a veces os clásicos de tanto falar deles e resulta que a mellor nunca os limos realmente. Mais que na escola, entonces a veces hai que darse unha oportunidade. Eu supoño que ao longo tamén deste mes nos iredes debullando e dándonos a coñecer tamén algunha que outra actividade maiores, non mecellada con Rosalía de Castro. Por suposto, claro. Falaremos de os recunchos dos libros. Seguimos falando neste caso de poesía mércores de entreversos, porque hoxe escolleche a unha desas grandes figuras casi axusticiado, por dicirlo de algún xeito, non? Sí, hoy traemos un clásico, Miguel Hernández. Bueno, teño diante, por exemplo, unha das edicións que temos, que Perito en Lunas e El rayo que no cesa, pero tamén temos unha edición de obras completas, e, bueno, outra vez volvemos ao de sempre, aos clásicos, non? Un deses clásicos que todos escoitamos falar e todos estudiamos, pero que a mellor nunca limos. Bueno, bastante coñecida é a obra de Miguel Hernández e a súa historia, que naceu en Orihuela, 1910, que se significou políticamente durante a Guerra Civil e que despois pois acabou preso e morreu no cárcere, non? A súa relación con outros poetas se relacionou con Juan Ramón Jiménez, con Vicente Alexandre, con Pablo Neruda. Se cree que tuvo un pequeno aí afer con Maruja Mayo, e bueno, e ten unha obra relativamente pequena, pero claro, é que morreu moi novo, non? Famosísimas as nanas de este poema das nanas de la cebolla, que se atopa publicado no seu último libro, que xa se foi escrito algunha parte na cadea. E me parecía, bueno, que eso, volver aos clásicos sempre está ben, e recuperar un pouco a veces a memoria histórica tamén está ben. E para un día destes que teñamos moita chuvia, que non poderemos salir da casa, como pasou aí un par de fines de semana que non éramos capaces de ir de casa co que chovía, que nos recomendas de xoves e peli? Pois traigamos neste caso un documental, hoxe parece que vai de cómica cousa, un documental sobre Art Spiegelman, que é o autor de Maus, o libro de banda deseñada que seguramente moitísima xente conoce porque é como un clásico da banda deseñada, non? Digamos que esta obra foi como un punto de inflexión no mundo do cómic, porque foi a primeira vez que unha obra de banda deseñada ganou o premio Pulitzer. E este documental que tedes disponible en Filmin, pois conta un pouco a historia da vida de Spiegelman e as súas digamos a súa historia tamén literaria ou artística, non? E a importancia que tuvo Maus, non? Recoméndovos o documental e recoméndovos o cómic tamén, claro. É un cómic que creo que todo o mundo debería ler nalgúna ocasión. Spiegelman é xudeo e se basa para esta historia sobre o Holocausto e sobre tal, en historias que coñeceu de primeira man, e me parece, bueno, unha forma tamén interesante de achegarse a este e de pasar un domingo de chuvia metido na casa baixo a manta, totalmente, desfrutando destas grandes obras, neste caso tanto cinematográfica como de banda deseñada. O mes pasado, na biblioteca adicabades, neste caso, o vosso espazo mensual a Luz Pozo Garza. Este mes de febreiro toca falar de misterio, dunha das grandes raíñas do misterio como é Agatha Christie.
Pois sí, recollemos a este ano a historia de Agatha Christie, o sea, bueno, este mes, perdón, de febreiro, vamos a dedicarlle a nosa autora do mes a Agatha Christie, xa que se cumplen 50 anos da súa morte. E, bueno, pouco hai que decir, a verdad, porque que todo o mundo coñece un pouco a obra e a vida de Agatha Christie, que además creo que temos varios biopics e varias cousas interesantes sobre tal. É a autora máis publicada de todos os tempos e a autora que máis traducións e a todos os idiomas e máis publicacións ten despois da Biblia e de Shakespeare. É dicir, estamos falando de palabras maiores, ¿no? Digamos que creo que a súa obra foi trascendente para moitos autores da novela de intriga, ¿no? E seguramente está no cerne tamén de toda esta nova moda de novelas de intriga que ahora se chama cozy mystery, ¿no? Esta cosa de poñerle nomes ingleses a todo, que veñen sendo novelas de misterio cookies. Eu creo que é fundamental a obra de Agatha Christie para entender isto, ¿no? Este tipo de novelas de intriga que non son moi cruentas, que teñen certo encanto, ¿no? Sí, que enganchan, que son historias que non son non moi truculentas, pero que sí que enganchan, como eu acórdome, claro, cada vez que penso en Agatha Christie sempre me acordo de Se ha escrito un crimen, claro, non? A mítica historia de Jessica Fletcher, non? Entonces pensas, non, que eso, e que creou esos personaxes tan icónicos que temos todos na cabeza, como Poirot, como a señora Marple, todos estes que vamos, que son como xa arquetipos da literatura en xeral, non? E é moi interesante eso. E que ademais hai moitísimas adaptacións, non son no cine, bueno, tiñamos estas últimas adaptacións de Kenneth Branagh, de Muerte en el Nilo e demais, agora hai unha obra de teatro con Juan Artero, precisamente facendo de Poirot. Bueno, La Ratonera, que é a obra de teatro esta que creo que foi tamén a obra de teatro que máis tempo seguido botou en cartel en Londres, é dicir, era unha autora de teatro tamén moi reputada. Iremos ao longo do mes desgranando historias sobre Agatha Christie. Sí, porque además, xa sabes que hai un tema que a min o do misterio, estas cousas, gustame moito. Este mes vámoslo pasar especialmente ben falando de Agatha Christie. Por suposto non nos podemos esquecer dun libro local. Falamos dun autor local que tamén en breve vai traer libro novo aquí á biblioteca, porque falamos de Xosé Manuel Felpeto, pero iso sí, dunha obra de 2024. Traigo vos a novela Branco Xiz tirando a negro, a novela que se presentou aquí na biblioteca e un par de anos, ou ano e medio ou así, e porque ademais, bueno, para anunciarvos en certa medida tamén que xa ten publicado Felpeto o seu terceiro libro, que en breve vamos a presentar tamén aquí na biblioteca a principios de marzo. Bueno, neste caso esta historia é unha historia que engancha, moi interesante, que fala sobre o rural e sobre as oportunidades que se teñen, ¿no? Vivindo no rural, e que cando alín me chamou especialmente a atención como o fortes e o ben debuxadas que están as personaxes femininas deste libro. Recomendo vos a todos que lle botedes unha ollada, que o leades. Me parece un libro doado de ler, moi agradable de ler, e que conta cosas que nos cadran moi preto e que digamos que radiografían un mundo que vivimos non hai tanto tempo, ¿no? E me parece interesante. Eu ese exemplar concretamente ainda non tive a oportunidade de lelo. Sí que lín o Pau de Ferro no seu día, e sí que é verdade que son cousas que, por exemplo, a mí levábame a cando miña nai era pequena, cando meus abuelos eran pequenos, é dicir, ese escenario, ese mundo. Sí, unha vida que en certa maneira, os que xa somos un pouco máis talluditos, coñecimos, e sobre todo a xeración anterior a nosa, ¿no? A dos nosos pais foi a súa historia, o sea, foi a súa vida esa, e me parece que ao mellor revivir eso en certa medida pode resultar interesante.
Ainda non temos sí que data, pero xa contaremos para esa presentación dese novo libro de 7 memorias dun porco teixo, porque temos esta fin de semana actividade tamén na biblioteca o sábado pola mañá, non? Temos presentación. Temos presentación de libro, o sábado pola mañá vamos a presentar La sombra de la amenaza, de Benigno Durán Novo. Benigno Durán xa ten un libro anterior que se chama Guardián, vive aquí nas Pontes e creo que é natural de Vilalba, se non me equivoco, e bueno, nada, convidamos vos a que veñades a acompañalo, digamos, na presentación desta segunda novela. O que falábamos o último día, temos un boom ahora mismo de... Non sei como buscades data para tanta xente presentando presentacións de libros locais, o que nos fai moi felices, a verdad, que dá gusto que de repente hai como unha explosión de autores na vila que é maravilloso que eso seña así. Non hai tanto tempo que acabamos que presentamos o libro do fillo de Benigno, aquel libro de poesía tan estupendo, e agora tocalle a vez a seu pai que nos ven a presentar esta novela. Pois de seguro vai ter o mesmo éxito que a presentación do seu fillo. Eu non me quería esquecer dunha cita que temos tamén esta mesma semana, porque os máis pequenos teñen ese xoves na Biblio. Que nos ofrecedes para este xoves? Traemos vos un espectáculo que se chama Mans, da man dos contos de Pablísimo, que xa todo un clásico tamén. Varias veces estuvo no noso xoves na Biblio, e que neste caso está dirixido a un público bastante pequeno, a partir de 3 anos, e bueno, creo que vai a ser estupendo. É unha obra con marionetas e, bueno, na que as mans, digamos, se volven protagonistas, e creo que vai a ser unha maravilla. Casa do Peso, 6 da tarde, como sempre. Casa do Peso, 6 da tarde, como entrada sempre. Libre. Entrada libre hasta completar aforo. E, como sempre, moitísimas ganas de desfrutar nesta nova proposta que nos chega dentro xoves na Biblia. Pois, Anabel, como sempre, moitísimas gracias. Vindido Gracias luns. a vos. Seguiremos falando destas cousiñas, de máis libros, de máis propostas. A ver se son capaces de sacarche o día que ven por aquí, neste caso Felpeto. Seguro que xa podemos comentar o próximo día. Seguiremos falando da Agatha Christie e de máis recomendacións. Graciñas. Gracias a vos. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.